lembrar aquí un par de lenguas que son moi boas. A ver, poxa, veña. Canto dá? 7 pesetas a la una. Mira. 200 a la una. A las dos a las tres tomeu, de vale. A ver, poxa, veña. Vale, hola, boas tardes, estamos aquí no aparcamento municipal de Ribadeo, día 17 de decembro, con Juan, aquí, que llevamos a facer unhas preguntiñas do tercer torneo do Galo. Que é isto do tercer torneo do Galo? Pois é un torneo que levamos a 3 anos disputando, que se celebra sempre antes das Navidades. Hai moita competición. Aquí agora estamos xogando, hai por exemplo 3 galos. Estamos xogando a billarda, os bolos e a chave. 3 competicións. E vai por eliminatorias, e o que gane, pois leva o galo para a casa. Entón o premio é un galo para cada un das actividades, non? Efectivamente, é un galo, é o que o levou, o que dou o segundo xa non leva nada, pero o importante é participar, que pasámoslo todos moi ben. Estamos aquí con Xavier Campos, que llevamos a facer unhas preguntiñas sobre a billarda. Bueno, Xavier, que a ti como ves esta billarda? Gustache o xogo? Que tal? Pois eu non son moi aficionado, pero porque por descoñecemento realmente, aínda que, bueno, Xermán Viluba, que é unha persona que empezou a remover todo isto así na Mariña, pois que é moi amigo meu, está me intentando convencer para que empece a practicar, pero a ver que, bueno, por falta de tempo e tal, son máis aficionado a outros deportes, non? Pero vamos, eu creo que é super interesante que se está facendo así o traballo que están facendo en toda a Mariña de recuperación da billarda, e, bueno, pois a xente, por exemplo, que hai hoxe aquí xa demostra tamén que se está empezando a crear un ambiente favorable, non? Sí, non sei se veches os premios, tamén hai para máis xogos, para os bolos e a chave, os premios que son os galos, non? Que che parece estes premios? Bueno, desde logo é original, o torneo do galo xa vin os cartais por aí por Ribadeo pegados bueno, que o premio é un galo de corral vivo, non? Entón, bueno, tamén se trata de recuperar as tradicións e dignificar tamén o que somos, non? Sin ningún tipo de complexo, e tamén con un punto aí de originalidade e de diversión, non? A mí parece estupendo o premio. Efectivamente, para participar aquí, como vai? Por equipos? Podes apuntar calqueira? Contanos un poquinho como funciona isto. Bueno, aquí temos unha asociación, por exemplo, a Asociación do Varal, que é que poñemos nosotros logo temos xa xente tal, eu, por exemplo, pertenezo ao equipo de cornería, e hai 4 ou 5 equipos. Entón aí xogamos, a ver, aquí a billarda que na meta adiante, o equipo que máis quede xente para a final, máis puntúa en equipo, porque tamén se puntúa en equipo. É dicir, eso vais eliminando concursantes, participantes, vanse saindo fora, según vayan perdendo, chegan outros ao final, verdad? Efectivamente, aquí o que queda para a final, depois xoga así a unha tirada ou a 3, como queiran. Eso depende deles. Vale, e cantos anos levades con facendo estas cousas? Pois levamos ao redor de uns 5 ou por aí. Hai que ter alguna cualidade física para poder xogar, experiencia, algo, non sei, un físico especial? Si, tens que ter espabiladas as manos, porque iso depende todo de ejercicio de darlle á billarda, e depois a cuestión tamén os bolos de tirar o bolo a darlle aos bolos. Físicamente hai que estar ben, senón, se non estás ben, pois non das bancada. Entón, hai algún límite de idade que se pode decir máis ou menos, ou simplemente dependendo do físico? Aquí as edades valen todas, ainda valen os que teñen 100 anos, se encontran en forma, pois poden xogar igual, que isto é moi divertido. Ben, como podemos ver, para xogar a billarda hai que estar bastante en forma. Bueno, pois con isto vamos a deixar aquí, é todo para elfarero.com, un especial reportaxe de Ribadeo.